Desde o BNG queremos trasladar a nosa preocupación ante a evolución dos datos da pandemia, porque volven mostrar unha tendencia á alza. Soben os contaxios, sobe a presión hospitalaria, tanto por ingresos como por persoas en UCI, e seguimos con falecementos por COVID cada día. E por iso queremos pedir que se extremen as precaucións e que non nos deixemos levar pola falsa seguridade que pode dar a proximidade da campaña de vacinación. E con estes datos que empeoran cada día, é intolerable que a resposta da Xunta sexa un galimatías de normas que cambian cada día, algunhas contradictorias, cando o que pide a cidadanía é ter indicacións claras que lle permitan saber como actuar para coidarse, como coidar as familias e minimizar os riscos de contaxio. Por iso o que lle pedimos ao Goberno de Feijóo son normas claras para evitar a terceira onda. O que non pode facer Feijóo é descargar todo na responsabilidade individual e por riba non dar indicacións claras e comprensibles sobre como actuar no medio desta pandemia. E o que non pode facer o Executivo do Partido Popular é ser timorato nas medidas. Debe poñer a saúde dos galegos e das galegas como primeiro obxectivo, porque non se trata de salvar o Nadal, senón de que poidamos pasar moitos Nadais xuntos e xuntas. E hai que reforzar os rastrexadores, reforzar os cribados con PCRs masivas e reforzar a atención primaria, sobre todo agora que van ser os centros que asuman o peso da vacinación. E por último, precisamente en relación con ese proceso de vacinación, pídolle a Feijóo que non repita os erros do pasado, que non improvise e que se anticipe preparando un plan de continxencia que permita unha campaña de vacinación ordenada e planificada. Sería gravísimo, imperdonable, repetir as presas da desescalada para converter a campaña de vacinación nunha carreira para ver quen se colga medallas ou utilizar tamén a vacina como un elemento de confrontación partidistas. A saúde das persoas, máximo no medio dunha pandemia, debe de ser a única prioridade para os gobernos.